y a abrir Vente. Izquierda se te corta muy pronto, al tope fondo, Francis que se te fondo con 80 y 70 vistas, izquierda 10 y 70 vistas, vámonos. Co Rally Berberecho de Noia ponse fin a un dos arranques de tempada no Campeonato Xunta de Galicia Recalvi máis intensos que se lembran. 3 probas prácticamente seguidas en pouco máis dun mes e un novo gañador, pois a seira de vitorias de Víctor Senra rompía nesta cita despois de sufrir problemas eléctricos e abandonar polo moito tempo perdido en reparalos. Con todo, Dani Verdomás xa amosaba no tramo urbano da primeira etapa as súas intencións de pelexar polos primeiros postos nesta proba que era a de casa do seu copiloto Bryce Midon. Cando Senra botaba o pé a terra, Meira deixábase un bo puñado de segundos no primeiro tramo do sábado, porque a pesar dos seus intentos por recuperar ese tempo perdido, o forte ritmo que impoñía Verdomás desde o primeiro momento impedíalle darlle caza ao de Vinci. Dani e Bryce conseguían a primeira do ano no galego e Meira e Abelino Martínez sumaban outro segundo posto, aínda despois de recibir unha penalización posterior dun minuto por resolución dos comisarios deportivos. Un ritmo moi alto esta mañá ca chuvia e ca néboa que había e sobre todo sendo de noite, e creo que iso fixo darnos un pouquiño de ventaxa, non? Unha renta que intentamos ir conservando durante todo o día, xestionando como podemos, e a verdade é que moi contento, sobre todo por a posta a punto do coche, a verdade que mellorou moito, vamos moito máis a gusto conducindo do que fomos no cocido un pouco nestas condicións. Terceiros remataban Iago Caamaño e Alberto Rodríguez nunha cómoda posición, a distancia tanto por arriba como cos equipos que viñan por detrás. Alberto Nimo asinaba aquí a cuarta praza. Unha por diante dun Darío Calviño que volvía a facerse coa Top 10 B, como na Coruña. E que se volvía máis cómoda logo do abandono de Abel Pampillón tras unha pequena saída de estrada. Onte non nas tiñamos todas con nós, fallaba o coche no control horario, pagábase, pensábamos xa que non íamos nin facer o tramo urbano, pero bueno, arrastrando un pouco xa os problemas de Coruña, e no primeiro bucle tamén lastrounos un pouco bastante e, bueno, na primeira asistencia despois do primeiro bucle conseguimos arreglar todo o problema, remisión ali nos cables e, bueno, creo que un punto positivo para nós, creo que o coche funciona. Manuel Souto e Raquel Rodríguez volvían a apuntarse a Top 10C e a nova Challenge R2 Staroil. Iso sí, pola mínima en ambos casos. Apenas 6 segundos de distancia sobre David Rivas e José Vieira. Un rally durísimo, as condicións cambiantes, pero bueno, ahora mismo cansado porque foi duro de verdad. Xa non recordaba rallies así tan duros e ao ser as condicións tan cambiantes ao final pois generache moito máis estrés, máis cansancio, pero moi ben, contentos co traballo feito. Álvaro Pérez completaba o podio na Top 10, Javier Lariño na Challenge. Polo demais, Marcos San Román apuntaba a segunda vitoria do ano na Pirelli AMF Motorsport. De novo con Carlos Conde tras o equipo do C2. E Juan Carlos Pampillón e Cristian Álvarez no caixón máis baixo deste podio. A verdad que a mañana complicada, non? Parece que a tónica do campeonato vai ser esa, así que nada, pois a estrategia un pouco similar a Coruña, esperar un pouquiño pola mañán a ver que pasaba e pola tarde sí que tocou en seco apretar un pouquiño máis. A mala serie chega acompañada de Adrián Torreiro no volante FGA.
Un novo abandono deixaba Mandes a súa vez outra vitoria para Ángel Vizoso e Brais López, segunda consecutiva para os do Citroën Saxo, que deron coa tecla para manter velocidade e regularidade. Roberto Suárez e Alejandro Castro completaban este podio. Fomos pouco a pouco a ver que tal iba, porque logo secou, porque non conocíamos as rodas de seco, que vai estar foi todo mollado esta temporada, e vemos que agarran unha animalada. Bueno, pues Dousame gustounos moito, corrimos ben, Noia non. Rianxo sí que vimos que xa iba un pouco duro para a suspensión, que tuvimos que cambiarla o viernes de as presas, pero bueno, saleu perfecto, así que nada, todo ben. Pola súa banda, Adrián Regueira e Sergio Fernández sumaban a primeira da tempada dentro do Criterium Recalvi. Costounos un pouco porque tuvimos un par de pinchazos aí a final de tramo inesperados que nos puxeron así un pouco contra as cordas, pero moi ben, a verdad que, bueno, penso que fixemos un bo rally e quitando os pinchazos non tuvemos ningún fallo, así que podemos estar contentos. Choiva na matinal do sábado, tramos complicados e público, moito público unha vez máis, nesta cita que adoita romper récords de inscripción e de seguimento. O certame tomas agora un descanso dun mes ata a seguinte proba, o Rally Mariña Lucense.